Para a acta, votámosla entonces, sí? Vale, coa abstención de Fina. Votamos entonces a acta do día 28 de abril, votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobada por unanimidade, coa abstención de Fina. E pasamos ao segundo punto, que é o expediente 2016 do ano 25, recoñecemento extrajudicial número 1 de crédito. Pasou por comisión informativa. Dictaminada favorablemente na comisión informativa de Facenda do pasado mércores. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Como é sabido por todos os concelleiros da Corporación Municipal, resulta necesario recoñecer as obrigas pendentes de aplicar o orzamento según a relación de facturas que consta no expediente e que ascende a un total de 1.471.011,13 euros. Por canto figura xa constatado a efectiva prestación dos servicios, obras e suministros de bens por parte dos terceiros, estando os gastos debidamente conformados polos responsables dos órganos xestores do gasto. Dito recoñecemento consta dos informes e das propostas pertinentes tanto da Alcaldía, da Concellería de Economía e Facenda e tamén de Intervención. No que dice, entre outros, este expediente non produce incremento do gasto computable no exercicio 2025, xa que se financia cos créditos orzamentarios existentes nas partidas do orzamento en vigor para o 2025, sen utilizar outros fondos como remanente de tesourería, polo que non afecta nin positiva nin negativamente ao cumprimento destes ratios. Considerando que o artigo 60.2 do Real Decreto 500/1990 do 20 de abril establece que corresponderá al Pleno de la entidad el reconocimiento extrajudicial de créditos siempre que no exista dotación presupuestaria, considerando que o artigo 217.2 da Lei de Financiamento Local atribúe ao Pleno da entidade a resolución dos reparos formulados pola intervención municipal en canto estes se baseen na insuficiencia ou inadecuación de crédito. Se propón a adopción do seguinte acordo: proceder ao levantamento do reparo formulado pola intervención xeral e aprobar e recoñecer a relación de xustificante de gasto e facturas que figuran na relación contable provisional 2025-15 que se achega no expediente 2016 do 2025. Bueno, sei que a todos os grupos aquí revisaron as facturas, que hoxe traemos aquí a pleno, ademais de telas todos e cando os grupos no expediente. E supoño que concordaremos en que deben de ser aprobadas en este pleno. Miren, por todos é sabido que este ano que rematou, 2024, acadamos un orzamento positivo de preto de 1.050.000 euros. E tamén saben que o Concello ten un endeudamento moi baixo, un 16%, cando está permitido chegar ao 120%. Pois miren, ese remanente positivo no que de que antes lle falaba, casi 1.050.000 euros, non o podemos utilizar para pagar estas facturas. E máis de 1 millón de euros que non podemos utilizar para pagar as facturas dos gastos correntes do noso Concello. Miren, esta é unha normativa estatal que obriga a utilizar o remanente para pagar préstamo, pero, por outra banda, o Goberno do Estado, o Goberno de Pedro Sánchez, leva 3 anos sin aprobar os presupuestos do Estado. E, consecuentemente, a financiación dos concellos é a mesma, pese ao incremento da vida. Entón, como contraprestación, podemos chamarlo así, levaba varios anos sacando un decreto para que os concellos poidesen utilizar ese remanente positivo en caso demos ese 1.050.000 euros para pagar facturas de gastos. A todos, me imagino que dos que estamos aquí nos parecerá lóxico. Pois este ano non o fai. Este ano Pedro Sánchez non o fai.
non actualizou os ingresos dos concellos, porque xa leva 3 anos sin aprobar os presupostos, pero tampouco nos deixa pagar porque nos sacou ese decreto para pagar esas facturas con ese remanente positivo. Falamos de casi 1.050.000 euros que son dos nosenses e non se poden utilizar para pagar os gastos do Concello. Un verdadeiro despropósito. Eu me imagino que todo isto, vamos, que todos estaremos conforme co que hoxe estou aquí a decir, porque esta reivindicación non é solamente do Grupo Popular, non é solamente desta concelleira. Esta reivindicación a está facendo todos os gobernos con todos os cores políticos. Como todos saben, este recoñecemento que se trae aquí xa está contemplado nos presupostos municipais, pero si se pudese utilizar ese máis de 1 millón de euros no remanente, se podía atender moitas máis necesidades do noso Concello. Deberían unirse a esta reclamación. Espero acadar o voto favorable a este recoñecemento e permítame, antes de rematar, agradecer e mostrar o noso agradecemento do traballo dos departamentos de intervención, tesorería e secretaría polo bo facer. Nada máis acadesa. Moitas grazas. Gracias, Feli. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias, moi bo día. Non estamos de acordo co argumentario que acaban de decir, porque non se está propoñendo ao Goberno Central que deixe pagar con remanente estas facturas. O que estamos é aprobando unhas facturas que se fixeron, uns gastos que se fixeron con uns procedementos indebidos, estás aprobando ese pago. O Goberno Central durante os últimos anos permitía ese uso dese remanente, como ben dixo vostede, por unhas causas excepcionais, porque viñamos dunha pandemia, porque unhas causas excepcionais. Volvemos á situación anterior a esas causas excepcionais e volvemos á situación anterior que levábamos así moitos anos. Non intenten darlle unha volta ao tema que estamos a debater, porque o que se pretende aprobar é 1 millón e medio de euros de facturas pendentes, que, como dixen antes, non seguiron o procedemento. Hai facturas do ano 22 e do ano 23, máis de 55.000 euros. Diso non ten a culpa Pedro Sánchez. En cultura gastaron máis de 192.000 euros fora do que tiñan orzamentado. Material, cuestións relativas a obras, máis de 150.000 euros por riba do que tiñan orzamentado. Moitas destas empresas, por certo, son empresas locais, son veciñas e veciños que aínda non cobraron por culpa dunha mala xestión do goberno. Roupa de traballo, 12.000 euros, que isto é ben fácil de orzamentar. Sabemos o persoal que temos, sabemos a roupa que se lle dá cada 6 meses, por tanto, é ben fácil orzamentar e adaptarse o orzamento. Mantemento da piscina, 57.000 euros. Que pasa, que non se acordaron cando fixeron o presuposto anterior de que a piscina merecía e necesita un mantemento? Tiveron que facer este mantemento fora dese orzamento. Alumeado de Nadal, 35.000 euros. En abogados, 62.000 euros. Xa temos dito moitas veces aquí, igual é moito mellor invertir na veciñanza que en pleitear. Viaxes da concelleira, neste caso, para ir a Madrid, que todas estas fotos que vemos dos concelleiros en diversos puntos de Galicia ou fora de Galicia, que a xente tamén sepa que estes viaxes tamén o estamos pagando co orzamento. Electricidade, 422.000 euros. Seguimos sen ter un contrato de electricidade, seguimos sen presupostar, orzamentar correctamente, e cada ano temos que pagar en torno a $500.000 de euros en facturas de electricidade do ano anterior. Polo tanto, nunca somos capaces de estar o día. En publicidade, ademais dos contratos que se fan en publicidade e dos gastos durante todo o ano, aquí tamén hai facturas para publicidade. Case 1,5 millón de euros que nunca baixan do 1 millón de euros en facturas de anos anteriores que non seguían o orzamento, o procedemento correcto.
propoñémoslle a ver se algunha vez, nalgúnha ocasión, por exemplo, o vindeiro ano, son capaces de non sobrepasar ese 1.000.000 de euros. Tamén hai facturas emitidas por entidades sen personalidade xurídica. A interventora mostra o seu rechazo a que se estableza esta relación con entidades sen personalidade xurídica que non poden emitir facturas e que non poden contratar. Ademais, a concelleira de Facenda na comisión extrañábase de que as entidades en personalidade xurídica non poidesen contratar, pois non poden contratar, e dicía que hai que ir a cambiar ao Parlamento esa normativa. Bueno, é unha normativa europea. Entonces, igual temos que ir, temos que ir a Europa, en todo caso, porque é unha legislación que está trasposta, é unha legislación que afecta dende que se aprobou, non ten culpa Pedro Sánchez, por certo. Di que conta co beneplácito dos departamentos este recoñecemento. Bueno, hai un levantamento que levantar, por tanto, non conta co beneplácito dos departamentos de intervención. Fan avisos, os técnicos fan avisos. É un procedimento extraordinario, como xa dicimos en moitas ocasións, que vostedes utilizan como técnica habitual, todos os anos como técnica habitual, e non pode repetirse. Venega. Ben, bo día a todas e todos. Primeiro de todo, antes de entrar no que é o recoñecemento extrajudicial que temos aquí, sinalar que en marzo do ano 2024 tamén trouxeron un recoñecemento extrajudicial de 1.600.000 euros, o cal o BNG fixo unha serie de preguntas que 1 ano e 2 meses despois están sin contestar. 1 ano e 2 meses despois. Todo iso pese ás promesas da alcaldesa e da concelleira de que iban a respostar. Unha vez máis, non teñen palabra e, por suposto, non hai transparencia neste goberno. Con respecto á tradición do Partido Popular de traer recoñecementos extrajudiciais por máis de 1.000.000 de euros a este pleno, bueno, pois neste caso por casi 1,5 millón de euros, indica que son uns xestores maravillosos. Son tan bons xestores que traen facturas do ano 24, do ano 23 e do ano 22. De hai 3 anos, de cando se aprobou o último orzamento do Estado español. Pois aí tamén traen facturas aí. O máis sorprendente é que é culpa de todo o mundo e vostedes non asumen ningún tipo de responsabilidade. Vostedes están todas as facturas perfectamente ben feitas e ben contratadas. A realidade é ben distinta. Dá igual que aproben un orzamento, total gastan o que teñen e o que non teñen. É que a súa forma de xestionar é un desastre, non é algo que diga só o BNG. Se vostedes leen o informe da intervención, tiña que caerse a cara de vergoña. O recoñecemento extrajudicial de crédito é unha figura xurídica excepcional, que está moi tasada e que debería de ser bastante limitada, algo que sinala a intervención no seu informe. Pero tamén imos destacar algunhas cuestións que se fala tamén no informe de intervención. Por exemplo, na páxina 9 fala da carencia de expediente e de trámites necesarios, así como o crédito. É dicir, que gastan sin siquiera abrir un expediente para ese tipo de gastos. Na mesma páxina tamén se fala de algo moi grave, que son os fraccionamentos de contratos. Que é algo que xa se sinalou en informes anteriores e vostedes non poñen ningún tipo de remedio. Por certo que é un delito. Páxina número 10. Estánse facendo contratos verbais, algo que tamén está expresamente prohibido pola lei. E vostedes dedícanse a facer contratos verbais. Nas seguintes páxinas se empeza a establecer posibles medidas a tomar, como creación de subvencións, incoación de trámites, etc. A resposta do goberno a isto, como a sempre, a nada. Presumen de respetar aos técnicos, pero neste caso, como na maioría, deciden facer caso omiso. Poñan orde nas contas. Señora alcaldesa, asuma dunha vez o mando deste desgoberno. O tempo que temos é escaso. Imos sinalar certas facturas que hai neste recoñecemento que mostran as claras que son o desgoberno que temos. Facturas da luz de xuño ata decembro por un montante de 421.000 euros, é dicir, deixan de pagar a luz a mediados de ano. Antes a excusa era que a luz estaba moi cara. Agora que está a menos da mitad do que estaba, cal é a excusa para non pagar a luz? Unha factura de 1.722 euros para reparar o semáforo de Torroso na estrada provincial. Fai uns anos vostedes manifestáronse na estrada provincial de Guizán exixindo a da Deputación que asumira
o custo dos semáforos nas estradas provinciais. Firmaron un convenio coa anterior Deputación, na cal a Deputación se facía cargo, pero, oh sorpresa, cando entra o PP na Deputación, vostedes non protestan, asumen os gastos dos semáforos das estradas provinciais sen decir nada. Dúas facturas que suman 12.200 euros pola gala do deporte. Contrata a unha empresa de eventos que só por organizar a gala, só por organizala, cobrou 4.000 euros. Só por organizala. O Moso ou o Louro, os clubes deportivos, por poñer un exemplo, reciben por todo o ano 8.500 euros. E vostedes nun día gastan máis de 12.000, que saibamos de facturas que veñen aquí, probablemente sexa bastante máis, para facerse a foto. E a concelleira respostounos na comisión que os clubes estaban encantados con iso. Estaban encantados con iso, que os clubes ben o merecían. Pois pregúntenlle aos clubes se están de acordo que a maioría reciben entre 3.000 e 5.000 euros de axudas do goberno, en que se gasten un día 12.000 euros en facer a foto ou aumentar as subvencións. Despois, casi 40.000 euros na festa de prefin de ano, esa que non iba a costar un peso. 1.200 euros en chocolate e churros para a Papa Noelada. E así, dúcias e dúcias de facturas que demostran que non hai ninguén ao mando. Gaston sin control para facerse a foto. Evidentemente, o BNG vai votar en contra deste despropósito, pero polo menos pedimos á alcaldesa que poña orde neste caos que teñen montado. Moitas gracias, Feli, ten a palabra. Miren, o seu argumento hoxe aquí o que foi é crítica, argumento cero, 1.000 euros que si o alumiado, que si unha reparación do semáforo. Están preocupados pola festa do deporte? Pois claro que sí, pero o que lle dixen eu a vostede na comisión non foi iso. Eu preguntei a vostede se vostede non cree que os deportistas mosenses, rapaces, rapazas, maiores, directivas, non merecen un recoñecemento. Iso foi o que lle preguntei a vostede, se realmente a vostede non lle importa. Nós non nos cansaremos nunca de defender os clubes mosenses. Que si faltan contratos, iso é certo, pero saben perfectamente que estamos a punto de salir. E os tezos o sabe e o omitiu. Pero tamén hai unha cousa que realmente sabe, é que a maior parte das facturas, 800.000 euros, pertenecen a tasas de liquidación do oral, a liquidación de Sogama. Facturas polo temporal do inverno, imprevistos, e as facturas do SAF. E mire, eu no SAF me quería deter eu. Vostedes acordan das veces que trouxemos a este pleno esa reclamación do goberno de Pedro Sánchez que pague a Galicia o que lle corresponde do SAF? A Xunta de Galicia paga a súa parte, pero o goberno de España non. Teñen que asumir os concellos, en que repercute nos bolsillos dos galegos e nos bolsillos dos mosenses. Vostede sabe canto pagamos nos de SAF o ano? Pois 1,5 millón de euros. Mire, señor Barcia e señor Alonso, el sector de dependencia denuncia que el gobierno financia más al País Vasco y exige aclarar qué acordaron esta semana. Notas de prensa. Patronal de la dependencia exige al gobierno que garantice 50% de financiación a todas las comunidades autónomas, igual que al País Vasco. Podría seguir. Mire o que dicen estes días os periódicos, e señores, falamos do SAF, do cuidado dos maiores. Pedro Sánchez lle vai a pagar agora ao País Vasco o 50%, tal e como lle corresponde a Galicia, e o baixa a un 34%. Vostede está, seus compañeros, están apoiando o goberno de Pedro Sánchez, e vostede pode axudar a que os mosenses non teñan que pagar polo SAF, como estamos pagando. E, por certo, alcaldesa, o Bloque Nacionalista volveu a fiar no Parlamento galego, en este caso, que a conselleira de Política Social se reunirá coa alcaldesa de Mos, pero que realmente que teima teñen de que a alcaldesa de Mos traballe polo seu concello. Que pasa? Lle parece mal que a conselleira de Política Social atenda as necesidades dos mosenses? Esa é a súa política, señores. Mire, eu creo que está claro o que lle importa os grupos políticos. A uns lle importan as necesidades do noso concello e outros lle importa en facerlle oposición á alcaldesa. A cousa é que tamén non saben os mosenses. Nada máis. Alcaldesa, moitas grazas. Gracias, Partido Socialista.
Fai 2 anos, cando se truxo o primeiro recoñecemento, cando vostede xa era concelleira e truxo o primeiro recoñecemento a este pleno, dixo que pediría paciencia, que vostede viña a intentar arranxar estes problemas. 2 anos despois, a situación segue exactamente igual. Non se arranxou absolutamente nada. No canto disto, prefire botarlle a culpa a outros. En vez de falar do procedimento, decide botarlle a culpa a outros. E todo é culpa de Pedro Sánchez. Neste caso, nin é culpa de Pedro Sánchez, nin é culpa de Rueda, nin é culpa de ninguén que non este fora deste concello. A mala xestión é a que provocou este recoñecemento. E argumento cero, dignos. O argumento é o informe de intervención, que di que os motivos de que estas facturas veñan aquí é porque non había gasto nas partidas cando se fixeron. É dicir, fixeron gastos, encargaron diversas cuestións en diversos departamentos sen preguntar se había cartos nas partidas e o contrataron sabendo que non había cartos. Unha das dúas cousas, e diso non ten a culpa Pedro Sánchez, diso teñen a culpa vostedes. Actos que non estaban debidamente fiscalizados. Se non se seguiu o procedimento correcto, foron vostedes que nos fixeron, terán a culpa vostedes. Tamén din que hai facturas recorrentes que non se están licitando o contrato correctamente. Iso é unha decisión do goberno central, do goberno local. Non se pode dividir contratos porque é ilegal. Ollo con isto. E tamén o di a interventora. Os contratos verbais non contan. E tamén o di a interventora. Unha importante cantidade de facturas a colectivos cando que debería de darse eran subvencións. Tamén o di a interventora. Non se seguiu o procedimento en contratos de obras e non se fixeron os trámites esenciais. Todas estas cuestións que provocan que non se puderan pagar estas facturas no seu día e que veñan hoxe aquí son estas. E todas estas cuestións son provocadas por unha xestión ineficaz, unha xestión que está pendiente de outras cousas e que non é facer unha boa xestión económica. E disto non ten a culpa Pedro Sánchez, disto ten a culpa vostedes. Moitas gracias, Gustavo. A ver, vostede dinos que vimos aquí a criticar e que argumento cero. Bueno, para empezar non respondeu a casi nada do que lle comentamos. Si tal, quere que lle veñamos a aplaudir. Traen 1,5 millón de euros de facturas, sen contrato, sin expediente, con contratos verbais e quere que lle aplaudamos esa magnífica xestión. Se non quere responder aos nosos argumentos, non o faga. Non o faga. Pero responda aos argumentos de intervención. Non dixo nada de por que a maioría das facturas que hai aquí non teñen expediente. Non dixo nada dos fraccionamentos de contratos. Se quere sinalo un eu xa. Por exemplo, as luces de Nadal, que hai 2 facturas de 36.000 euros. Sabe que o contrato menor de servicios é menos de 15.000. Aí se ten un fraccionamento de contrato. Vai investigar, vai facer algo. Os contratos verbais que se falan no informe de intervención, vai dicir algo sobre iso? Se non fai vostede, que o faga a alcaldesa, polo menos. Porque está claro que aquí nadie goberna. Nadie goberna. Despois fala de que a gala, que vostede o que dixo é que os clubes ben o merecen. Iso foi o que dixo, literalmente. Cal foi a miña resposta? Iso non é o que merecen. Que o goberno se gaste máis de 12.000 euros en facerse unha foto un día, coa excusa de homenaxear aos clubes, non o merecen. O que merecen é que lle aumenten as axudas. Iso é o que merecen. Que vostedes aquí, cando llo reclamamos, dicen que non hai para todos. Pero 12.000 euros para unha gala do deporte sí que hai. Entón, por que non aumentan as subvencións aos clubes deportivos como lle estamos solicitando? Non poden coller eses 12.000 euros e repartilos entre os clubes. Hai clubes que cobran, que reciben de subvención 2.500 euros ao ano. E vostedes gastan 12.000 euros nun día. Que saibamos. Porque xa solicitei que nos dean todos os gastos desa famosa gala. A ver se temos sorte. Despois di que os gastos son todo gastos importantes, todo importante. Evidentemente, medio millón de euros da luz é importante, pero por que non o pagan? Despois, máis de 190.000 euros de gastos en cultura, algúns deles non moi justificados, etc. E despois, para defenderse, saca o SAF.
e bota a culpa ao Goberno central. O SAF é unha competencia exclusiva da Xunta, que se pelea a Xunta co Goberno central. Que se pelea... Eu sei que o seu papel aquí é defender a Xunta. Vostede aquí van de parlamentaria, non de concelleira. A Xunta teria que financiar o 100% do SAF. E vostede debería estar nese barco, pero non, vostede está a defender a Xunta. Ese quizá é un dos erros, que está máis preocupada de Santiago que de Mos. Ese é un dos erros. Por tanto, é evidente que vostedes non resposta nin dan. Autocrítica cero. Pensan que gastar 1 millón de euros fora de contrato sin control que é o habitual. Cando non o é, como di o informe da interventora. E volvo a repetir, non me responda a min, responda o que pon o informe da interventora. Evidentemente, imos votar en contra. Moitas gracias. Feli, ten a palabra. Pero vamos a ver, señor Barcia, Pedro Sánchez ten un defensor importante, ten un defensor importante en Mos. Digo yo, Mire, vostedes que veñen a falar aquí do deporte, pero que veñen a falar do deporte? Que pasa? Que non lle gusta que nos esteamos co deporte, que esteamos ao dos clubes poñéndose en valor? Que pasa? Que non lle gusta? Que pasa? Que teñen un problema, vostedes teñen un Gustavo, problema, manteña silencio. Teñen un problema. Gustavo, Eu creo que non lle gusta a labor que estamos facendo, que non lle gusta que non lle cobremos os pabellóns, que non lle gusta que lle deamos as instalacións gratis, iso que vostede non lle gusta, señor Barcia. Pero seguiremos a facer e seguiremos estando ao lado dos clubes deportivos. E mire, vostedes acorda cando vostedes fai 4 anos deixaron no caixón 5 millóns de euros de facturas? Que tiña un orzamento de... Tiñan 8 Gustavo, millóns manteña de euros. silencio. 8 millóns Manteña de euros silencio. de presuposto. A min tampouco me gusta o que dice, estou en silencio. Manteña silencio. Perdone un momento, Feli, perdone un momento que o pleno presido eu. Vostede manteña silencio. Vostede manteña silencio. A concelleira ten a portavocía neste momento e vai a decir o que lle pareza. Vostede xa interviu. Manteña silencio. Non minto, 5 millóns de euros. Hai 14 anos, pero sobre un presupuesto de 8 millóns de euros. Boten ustedes contas. Mire, temos un concello pouco endeudado e somos defensores de Mos. Aquí no Parlamento e na Xunta. Iso non o dubiden. E tamén no Goberno Central. E vostedes deberían de facer o mesmo. E nós seguiremos a luchar. E volvo a facerlle ambos os dos grupos esa petición, que se poñan de unha vez por todas ao lado das veciñas e dos veciños de Mos. Pedro Sánchez non deixa gastar eses cartos do remanente, é o único que pode deixalo. Falamos de 1.050.000 euros, que podíamos gastalo nas necesidades do Concello de Mos, e non podemos. Pero non o reivindico solo eu. Calquer color político que estea gobernando un Concello o está reivindicando, e vostede o sabe, e vostede tamén, señor Alonso. Mire, é o gasto do SAF, que lle dá o País Vasco. A vostedes isto lle parece normal? Lle parece normal? Remato xa. Eu solamente lle pido aos dous grupos da oposición que deixen de unha vez por todas esa crítica e se poñan do lado de Mos. Gracias. Moitas gracias. Se pon moi nervioso vostede, Gustavo, se pon moi nervioso. Non é capaz de aceptar as críticas da voceira do Partido Popular, non é capaz de aceptalas. Vostede pode decir o que queira. Pode decir barbaridades como que está máis preocupada de Santiago que de Mos. Preocupado por Santiago está vostede por poder chegar ao Parlamento de Galicia. Por eso se presentou nunha lista contra Ana Pontón para negociar o que veremos seguramente que co tempo. Que é o único sitio que lle pode esperar. Porque desde logo co discurso que vostede ten hoxe, onte, antonte e o que tendrá mañán, aquí non ten nada que facer. Xa yo digo, somos uns bons xestores, sí que o somos. Somos vos xestores e aquí hai un goberno forte e vostede, pois é máis cómodo decir nadie goberna, a alcaldesa poñase ao frente. Vostede lle parece pouco que estamos facendo? Lle parece pouco que estemos en marcha coa cuarta escola infantil, que dudaron de que esa escola se fixera, se mofaron desa escola infantil aquí moitas veces, pois a primeira fase está en marcha para as primeiras 50 plazas e cando remate esa fase vendrá a segunda. Están as obras e invito a que poida velas. Tamén lle vou dar unha mala noticia.
dígalle tamén a súa compañeira Sara que en Pereiras van a empezar as obras en breve. Vamos a firmar o convenio e vamos a ir a Pereiras a firmalo dos primeiros 400.000 euros para mellorar a contorna. Xa yo digo, por se teñen que ir ao xulgado, nos van a denunciar e non sei cantas cousas máis contra os veciños de Pereiras unha vez máis. Deixaronnos tranquilos co Celta en Pereiras, ora vanse meter co Urbe de Pereiras. Tamén lle pode ir avisando aos seus compañeros do BNG que tanto lle molesta no Parlamento as xestións da alcaldesa de Mos. Boa labor lle fan a vostede. Cada vez que abre a boca sube o pan. Ali en Santiago se meteron coa Casa Rectoral, se meteron co Urbe de San Eleuterio, se meteron co Urbe de San Rafael e ahora se meten co que a alcaldesa de Mos se reúne coa conselleira de Política Social. Lamentable. O bo goberno é que en Dornelas estáse contratando unha obra de 1,5 millón de euros para humanizar unha estrada provincial que é unha obra como se merece Mos, non como a que fixo a Deputación de Pontevedra de Carmela Silva en este tramo que é lamentable, non é máis que velo. O bo goberno é que este poñendo a Xunta en marcha en Mos un centro de intermedios, que vostede sabe que está a punto de salir a licitación e que será o segundo de Galicia despois de Santiago, igual que o centro de saúde que están traballando na licitación do novo proxecto, igual que o 1 millón de euros que estamos a investir en Puxeiros que está en licitación desde hai unha semana, igual que a vivenda pública que se está facendo en San Eleuterio, igual que as xestións que estamos facendo cos veciños de San Eleuterio para poder adquirir os seguintes 14.000 metros. 14.000 metros que vamos a poder acceder a un préstamo da Xunta para poder ter 100 vivendas públicas máis. Eso é o que estamos a facer. Eso é o rumbo do bo goberno. E vostede ve unha vez máis aquí, igual que a señora do Partido Socialista, pois con un discurso que está caducado, porque sempre nos dicen o mesmo. Cada vez que vimos con un reconhecemento extrajudicial, sempre nos dicen o mesmo, pero que esta vez o discurso non lles vale. Non podo aceptar que digan que 2 anos despois todo sigue igual. Non lles vale, non. Efectivamente, as cousas mudaron e mudaron moito, porque pasamos de un remanente de tesourería de menos 1.150.000 euros a máis 1.043.000 euros. E que si Pedro Sánchez hubiese permitido que isto se pudera poñer en marcha, que tuviéramos orzamentos en España, que levamos con eles prorrogados, e si pudera darlle a posibilidade aos concellos de utilizar os seus cartos, pero que non lles convén, porque así mellor llevan a elas cousas se estos remanentes pois os contan eles no goberno de España. E, polo tanto, os números lle saldrán mellor, efectivamente, contando cos números dos concellos que temos as contas moi claras. E para que todo o mundo sepa, hoxe facemos un recoñecemento extrajudicial de facturas do ano pasado, unha parte moi importante, pois alá para 500.000 euros que se presentaron fora de plazo, é dicir, facturas do ano 24 que se presentaron no ano 25. Unha parte moi importante que entran no ano seguinte, pois porque chegan a destempo, porque en este caso o que emite a factura a presenta fora do tempo ou polo que sexa. Un importe de 550.000 euros, que é o que se trae do ano 24 presentado no ano 25. E o resto son, pois, aproximadamente 955.000 euros de gasto fundamental e elemental. É dicir, que para que a xente o sepa, aprobamos un orzamento de 15 millóns de euros. Somos un dos concellos de Galicia que temos orzamento aprobado. Deso non falan porque o temos aprobado. Se non o tuveramos aprobado, criticarían que non hai orzamento aprobado. Claro que nos facemos os deberes. Traemos un orzamento aprobado en tempo e forma e, ademais, é que vamos... Mire, non aprobamos orzamento en novembro, aprobámoslo en febreiro. Cal é o problema? Cal é o problema? Como lles molesta todo? Como lles molesta todo? Como lles molesta? Como lles molesta? Como lles molesta? A democracia, señora Delfina, a democracia é a maioría absoluta que nos deron os veciños de Mos. Democracia. E pregúntome eu, por que lles molesta o que eu estou falando? Porque eu escoitelles en auténtica situación de silencio. Pero que non son capaces de aceptar, as verdades e os datos que estamos dando. Aprobamos un orzamento no mes de febreiro. É mentira? Aprobamos un orzamento de 15 millóns de euros. É mentira? Aprobamos un orzamento con un remanente positivo de 1 millón de euros. É mentira? E, polo tanto, agora aprobamos un remanente de facturas que ven a ser un recoñecemento de facturas que ven a ser aproximadamente o diñeiro que nos sobrou do ano pasado. Un remanente de tesourería de 1 millón de euros e unha aprobación de facturas de 1,5 millón de euros. E todo xira
en torno á festa do deporte. E todo xira en torno á festa do deporte. Con todo o que levamos feito durante o ano pasado, durante este ano, e todo xira en torno a 12.000 euros, donde homenaxeamos a todos os clubes. 20 clubes que hai en Mos, que evidentemente que lle vamos a dar 300 euros máis a cada clube. Pois o goberno decidiu, pois cando lle molesta, pois teño que volver a dicirlo, o goberno decidiu que queremos todos os meses de decembro participar cos veciños deportistas, cos veciños que veñen a homenaxealos en esa festa do deporte. E non falamos do importante. O importante é que aquí se fala de Aqualia, se fala de Sogama, se fala dun proxecto da Casa Rectoral, se fala de Fenosa, das averías que se provocan os temporais, de o mantemento da piscina, dos desbroces a maiores de FCC, de Viveiros Sadoa, de axuda no fogar, dos gastos xurídicos, de ralarsa de un vehículo que rompeu o cristal, é dicir, gastos fundamentais que suman todos eles 955.000 euros. De 1.400.000 que aprobamos extrajudicialmente, pois aquí o que non escoite o que dice a concelleira ou a alcaldesa, se escoitan a Gustavo ou a Victoria van a pensar pois que todo este montante de facturas é de cultura, é do alumeado de Nadal, é da festa do deporte, é da festa de prefin de ano. Non engañen, non engañen. Digan as cousas como son. E eu escoiteilles con todo o respeto. Entón, o primeiro que deben facer, inda que lles guste pouco, que eu lle digo, é manter silencio, porque quedan fatal cando están continuamente interrumpindo. A democracia deste país maravillosa, pois fixo que teña o Partido Popular 10 concelleiros. E os que protestan teñen un 4 e outro 3. E sigan protestando, porque o que estamos dicindo aquí son as realidades. O Concello de Mos aprobou no mes de febreiro 15 millóns de euros de orzamento. Non teñen nada que decir. Unhas contas que están aquí para ver. Un remanente positivo. Un porcentaxe de endeudamento do 16%. Lle molesta eso? Lle molesta que teñamos unha regla de gasto de 1,5 millón de euros? Lle molesta que teñamos unha estabilidade presupostaria de casi 5 millóns de euros? Lle molesta? Pois estamos en condicións de poder decir que o goberno vai mellor que nunca, que o rumbo do Concello vai mellor que nunca, aínda que a vostedes lles moleste. No pequeno, que atender a un club de fútbol, ou no grande, que comprar uns terreos para facer a vivenda pública. Eu estou moi satisfeita da xestión que estamos a facer. E, evidentemente, a señora que lle está falando e a señora que lle fala, a que lle falou e a que lle fala, ademais de ser alcaldesa e ademais de ser concelleira, pois o Partido Popular nos deu outras encomendas. Por algo será que a vostedes, os que están aí, non lle deron ningunhas. Así que fáganse o ver, que tanto lle está a molestar. E o que quería decirlles é que deberían... Sigan por detrás. O que quería decirlle pois é que deberían facer un exercicio de responsabilidade. Un exercicio de responsabilidade de ver que efectivamente as facturas que se traen hoxe son facturas necesarias e que non se pode votar en contra, que non vale o de ai, é que non sabían a roupa que facía falta. Hombre, o que está na oposición e non sabe o que é gobernar pode facer ese tipo de afirmacións. Pero o que está gobernando sabe efectivamente que o día a día é complexo, que as situacións que non se prevén aparecen, que os temporais aparecen, que unha subvención que non se contaba aparece e hai que encargar un proxecto e un largo etcétera. E efectivamente a festa de prefin de ano que se fará todos os anos e que estamos encantados desa festa se vai a volver a facer e se vai a facturar no ano seguinte e se traerá a recoñecemento extrajudicial. Lles molesta a festa de prefin de ano? Sí. Lles molesta a festa do deporte? Sí. Lle molesta o ilumeado de Nadal? Sí. Lle molesta que fagamos unha festa da rosa máis grande? Sí. Todo eso lles molesta. Pero nós estamos aquí para decirlle que non estamos enganando a ninguén, que nós queremos un concello de festas, un concello de cultura, un concello onde a xente, ademais de pagar os seus impostos, teña tamén os momentos de poder disfrutar do noso, que a vostedes todos lles molesta. E, por suposto, un concello con servicios de primeira. Por eso, ter os servicios de primeira, pois fai que a veces haya algunhas facturas que quedan pendentes para o seguinte ano, pero que o podemos facer, porque o que temos aquí é 1 millón de euros de remanente de tesourería. Polo tanto, non se lle pode decir á concelleira de Facenda que 2 anos a situación sigue igual. Vostede é unha indocumentada se dice eso, porque aquí teño os datos se quere e os dou. É unha indocumentada se lle dice a Feli que a situación non mudou. Mudou e moitísimo. Si muda para ben, lles molesta.
Se aprobamos o orzamento, lles molesta, todo lles molesta. Se facemos unha firma en Pereiras, lles molesta, todo lles molesta. Hai algo que non lles moleste a vostede? Todo lle molesta. Todo o que fai este goberno lles molesta. E, polo tanto, que lles vou a decir? Que é unha tristeza que non sexan capaces de valorar as cousas boas que se poñen en marcha e pode haber unha crítica da oposición e decir, bueno, pois alcaldesa, pois creo que había que tratar... Pois sí, eu podo aceptar unha crítica e que me diga, pois mire, deste 1.400.000 euros, algunha factura habría que intentar... Claro que sí, pero o discurso que vostedes acaban de facer é siniestro total, que é o que son vostedes. Un siniestro total de oposición. Eso é o que son vostedes. Vamos a votar. Votos en contra destas facturas? Partido Socialista, BNG, votos a favor. Partido Popular, queda aprobado por maioría. E pasamos ao segundo punto, que é a bonificación do ICIO da Comunidade de Montes en Mancomún do Salgueirón sobre unhas obras na canteira que se están a cometer. Foi a comisión informativa. Dictaminada favorablemente na pasada comisión informativa de Facenda. Moi ben. A concelleira quere explicalo? Sí, xa foi explicado na comisión, todos os grupos estaban de acordo. A Comunidade de Montes do Salgueirón, a Montes, chamas así, Montes Salgueirón Mancomún, aquí da parroquia de Mos, solicitou a bonificación do ICIO para un proxecto de rehabilitación do antigo oco mineiro situado na zona da canteira da Cova, no monte veciñal e Mancomún do Salgueirón, conforme a unha licencia urbanística concedida pola Xunta de Goberno local. Entonces, eles o que pretenden é rehabilitar esa zona ecológicamente, deixala ben como teñen pola situación que está moi mal. Entonces, o que pretenden é, pedir a bonificación do ICIO, foi aprobada esa en comisión, mas sino que todos os grupos estarán de acordo. Alguna intervención? Votamos, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao cuarto expediente, que é o 38/60, no 3860/2024, que é o xuiz de paz sustituto, foi a comisión informativa. Dictaminada favorablemente na comisión informativa de réxime interior. Alguna intervención? Simplemente dar conta do acordo. Bo día a todos. Na pasada comisión informativa adoptouse o acordo dunha candidata de tres solicitudes presentadas, que foron a de Eugenia Moedo Lusquiños, Laura Pedreira Estévez e Sonia Ponte Buján. Acordamos por maioría o seguinte acordo. Elixir a dona Eugenia Moedo Lusquiños para o seu nomamento como xuíz de paz sustituto do Concello de Mos polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Acordamos o traslado do presente acordo do xuíz decano de Porriño, que levará a sala do Goberno do TSJ de conformidade co disposto nos artigos 101.3 da Lei Orgánica de 1985. Partido Socialista, BNG. Só aclarar que na comisión acordamos algo máis que iso, entón entendo que se fixo as consultas pertinentes ao xulgado e non hai posibilidade. Efectivamente. Procedemos á votación, votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Procedemos agora ao expediente 2103/25, valedoras da Rosa de Mos, ano 25. Foi a comisión informativa. Dictaminada favorablemente na comisión informativa de réxime interior. Vale. Ten a palabra a concelleira de Cultura. O voto particular, que como facemos? Sí, a ver si ahora sí. O voto particular normalmente se suele votar antes do propio debate. Non hai un tempo regulado. No último pleno que se emite un voto particular se deu un minuto para xustificalo. Neste caso, o voto particular en concreto era sobre a votación separada dos valedores. Ten entonces a palabra por un minuto. A mí non me importaría que se me dera un minuto antes da miña intervención. Faga xa a súa intervención. Fago a intervención. Ben, na comisión presentamos o voto particular porque na comisión solicitamos que se fixera unha votación separada, é dicir, que se votaran as propostas individualmente, unha por unha, e foi rexeitado nese momento a presidencia do
da comisión. Entón, solicitamos ya este pleno que efectivamente se acepte a votación por puntos, porque entendemos que é mellor. Gracias. Ten a palabra a conselleira de Cultura. Bos días a todos e a todas. Hoxe traemos a este pleno a aprobación do nomeamento dos valedores e valedoras da Rosa para esta edición número 52 da nosa festa do ano 2025. Propoñemos como valedores da Festa da Rosa de Mos, en primeiro lugar, a Asociación Galega Residentes de Mos en Bos Aires, unha asociación que, como saben, pois é rica na súa trayectoria histórica dende a súa creación en 1918, así como teñen un avalado traballo ao longo de todos estes anos e, por suposto, que continúan na actualidade. En Mos consideramos esta Asociación de Residentes de Mos en Bos Aires como a 11ª parroquia mosense situada ao outro lado do Océano Atlántico e que nos mantén unidos aos mosenses de aquí e de alá a pesares dos 11.000 kilómetros de distancia que nos separan físicamente. Propoñemos tamén a Román Rodríguez González, conselleiro da Xunta de Galicia dende o ano 2015, actual conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Tamén a Manuel Carlos Mouriño Atanes, presidente do Real Club Celta dende 2006 a 2023. Propoñemos tamén como valedora da Rosa a Ana María Pastor Julián, médica e política española, deputada por Pontevedra durante 8 legislaturas das Cortes Xerais e deputada por Madrid no 14ª legislatura. Foi ministra de Sanidade e Consumo, ministra de Fomento e presidenta do Congreso. Outra das nosas propostas é Javier Guillén Bódella, é o director xeral de La Vuelta desde decembro de 2008 hasta a actualidade. É licenciado en Dereito pola Universidade Complutense de Madrid, asesor de Unipublic dende 1998 hasta 2005, secretario de Unipublic de 2005 a 2008 e, como xa dixen, director actual da Volta. E como último valedor, Daniel Sánchez Arévalo é guionista, director de cine e novelista español, guionista desde 1993, traballou en series como Farmacia de Guardia, Querido Maestro e Hospital Central. Entre as súas películas destacan a do seu debut na longametraxe Azul Oscuro Casi Negro, que logrou máis de 50 premios en festivais de todo o mundo, e ten un Goya ao mellor dirección Nobel, mellor actor de reparto e mellor actor revelación. Actualmente é o director da película Rondallas, que, como saben, está moi vinculada ás nosas rondallas e ao noso municipio. E respecto á primeira valedora da Rosiña de Mos para esta festa 2025, propoñemos a Martina Sande Martins, campeoa estatal de tenis de mesa adaptado, sendo a primeira muller na historia en conseguir este título en España en 2024. Ten 16 anos, é tamén a terceira clasificada no Campeonato de España 2024 e ten participado en varios Opens internacionais. Estes son os nosos 6 valedores e valedoras da Festa da Rosa e a nosa valedora da Rosiña, para os que pedimos o voto favorable dos partidos da oposición, xa que todos eles contan cunha importante trayectoria ás súas costas, cada un deles en diferentes facetas como culturais, deportivas, políticas, pero todas vinculadas ao noso municipio. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Sara. Ten a palabra Victoria. Non vamos a votar a favor. Como xa dixemos en máis ocasións, non concordamos co que se está a facer ca Festa da Rosa, nin concordamos co trato que se lle deu á parroquia de Petelos o ano pasado, e moito menos concordamos con que dentro deses valedores haxa representantes políticos. Non debería de haber de ningún partido, nin do PP, pero de ningún outro partido, porque máis que a Festa da Rosa parece xa a Festa do Partido Popular. Así que non vamos a apoiar este punto ni a estes valedores, incidir no feito de que non concordamos para nada co que se está a facer ca Festa da Rosa. Gracias, Gustavo. Ben, a conselleira acaba de definir ben os seus valedores. Xa non son nin os valedores do Concello nin da Rosa, son os seus valedores. Vostedes modificaron fai un par de meses o regulamento de protocolo de distinción do Concello para criticar un artigo, para quitar un artigo que era o que impedía dar distincións a altos cargos en activo. A excusa dixeron que si con ese artigo non se lle podía entregar ao valedor de Rosa ao presidente de Portugal ou un embaixador.
Claro, a verdade é que cando se nos entregou a documentación que esperábamos é que, como valedor da Rosa, nomearan ao novo Papa ou ao embaixador de Portugal, cando menos. Pero a sorpresa foi ningunha, cando foi, como dixemos, que isto iba a ser un intercambio de cromos do PP e que iban a nomear altos cargos do PP. E, efectivamente, o que nomearon son cargos do PP. Pero, polo medio, introducen outros nomes para disimular, porque non é outra cousa. Primeiro de todo, vostedes en ningún momento buscan un consenso ou tan sequera lle piden aos partidos que representamos tamén a unha parte da veciñanza se teñamos algún nome que propoñer ou algo así. Vostedes decidiron isto e, como dixeron, na comisión ou o tomamos ou o deixamos. Talante é democracia, ese tiña que ser o seu lema. Talante é transparencia, talante, democracia, transparencia, tiña que ser o seu lema. Porque en ningún momento buscan o consenso. No resto dos concellos que dan este tipo de distinción, sólese buscar a participación de todos os grupos, porque en teoría representamos a toda a veciñanza deste concello. Vostedes na comisión directamente ou o tomades ou o deixades. E como dixe a concelleira ahora mesmo, son os nosos valedores. Xa non son os do concello, son os nosos valedores. Vostedes propoñen 7 nomes, meten, como dixen, 3 no medio para disimular, que son os que podemos entender que sí poden merecer un recoñecemento por parte do Concello, como son a Asociación Galega de Residentes de Mos en Bos Aires, Daniel Sancho Arévalo, director de Rondalla, ou Martina Sande Martins, deportista de tenis de mesa. Se propuxeran só estes 3 nomes, teñen agora mesmo o voto favorable do BNG. Pero claro, só con estes nomes non sería a festa do PP. Entón, introduciron 4 nomes máis, que é Javier Guillén Bedolla, director de Unipublic, unha empresa de capital 100% francés que se dedica a facer negocio coa Volta Ciclista de España, pero vostedes queren vender que este señor e Unipublic veñen un montón a Mos e que lle queren moito a Mos cando o que queren son os cartos públicos que lle damos. Por exemplo, hai 2 anos 50.000 euros por organizar a volta no Concello de Mos. Por iso están aquí, por iso veñen aquí, non porque lle guste Mos, senón porque lle pagan. Despois teñen a Manuel Carlos Mouriño Atanes, expresidente do Celta. Un señor que lle deu as costas á ficción do Celta, que en varias ocasións pediu a súa dimisión, en varias ocasións, que viu a Mos como un señor feudal e dividiu este concello, enfrotando e tratando de asoballar, por non falar dos seus negocios en México, que moitos deles están sendo investigados por corrupción, entre outras cousas. Por non falar que nas últimas eleccións iba de apoderado do PP en Vigo. E tivo que vir a súa filla para arranxar todos os desaguisados que fixo el. Despois temos a Román Rodríguez González, conselleiro de Educación, outro nome de traca. Sería bo que falasen coas AMPAs e coas direccións dos centros a ver os encantados que están coa súa xestión. Por non falar que na clausura do curso escolar dun conservatorio tivo o papo de decir que el envexaba os centros privados porque non tiñan que lidiar cos sindicatos. Esa é a catadura deste conselleiro que queren darlle un recoñecemento. E pois a guinda do pastel, Ana María Pastor Julián. No dossier, que por certo non dixo que era un alto cargo do PP, no dossier que presentan dela, de 5 páxinas, o máis extenso de todos, copiados da Wikipedia, e isto non é un decir, é que literalmente copiaron todo da Wikipedia, ata copiaron os pés de foto no dossier, pois desas 5 páxinas, media está dedicada ao que fixo por Mos, e fixo tanto por Mos que neses 3 parágrafos non nomean ningún proxecto que fixera en Mos, ningún. Como agora vostede, que non nomeou ningún dos méritos que teñen estas persoas para ser valedoras da Rosa. Saben o que non fixo nos seus 5 anos como ministra de Fomento? Non liberou a peaxe, non reformou a autovía, non reformou a 550. Cando foi para a oposición, si viu a Mos a prometer liberar a peaxe, a reformar a 550, por exemplo, o tablao, e a reformar a autovía. Que, por certo, foi das persoas que votou en contra de que no Congreso, no Partido Popular, votou en contra de que se transferira a P9 a Xunta. Non queren escoitarnos a nós? Vale, pois escoiten ao tecido asociativo, falen polo menos co tecido asociativo a ver se teñen algún nove. Pero vostedes o que queren converter a Festa da Rosa, que era unha festa de todas e todos, na festa do PP. Se expulsaron a parroquia de Petelos da festa e agora queren expulsarnos a todas. Gracias. Ten a palabra a Conselleira de Cultura. Mire, Gustavo, cando dixen nosos, me refiro que son os valedores de todos os mosenses. Eu así que vostedes se sinten aparte, pero me refiro a nosos porque son os nosos valedores da Festa da Rosa deste ano. Se lle molesta, o mellor que está un pouco nervioso vostede.
Mire, eu que lle vou a propor tanto o PSOE como o BNG, eu lles invito a que o ano que ven nos traian unha proposta, así como presenta tantas e tantas cousas por sede electrónica, presente vostede unha proposta 2 meses antes de algunha persoa que consideran que é valedor e nos valorarémolo. Se é un alto cargo do BNG ou do PSOE, tampouco temos problema en valoralo. Evidentemente, xa lle adianto que non pode ser nadie que teña criticado as subvencións, as urbes que veñen para Mos, os cartos que veñen para Mos. Evidentemente, ten que ser algo que teña feito algo por Mos. Iso é a diferencia entre os seus gobernantes e os nosos. Esa é a diferencia. Por exemplo, lle vou a dicir unha diferencia. Fala vostede de Román. Román llevou a adiantar que foi o conselleiro que salvou o certamen das rondallas que había no IFEBI. En cambio, era diputada a nosa portavoz do PSOE e permitiu iso. Polo tanto, esa é a diferencia. Estamos nombrando valedores a persoas que traballan polo noso municipio e que defenden o noso municipio. Román é un conselleiro que desde que estuvo sempre en Cultura apoiou a Mos. Sabe onde están as asociación de Mos, os colexios de Mos, e sigue a facelo agora desde Educación. Vostede outro día trouxe unha diputada a unha reunión a Dornelas e perdeuse, porque non sabían ni onde estaba. Esa é a diferencia entre os gobernantes seus e os nosos. Di vostede tamén que Javier Guillén dixo na Comisión de Goberno, agora xa o retirou, pero na Comisión de Goberno dixo non, é que 4 persoas do PP, 4 valedores do PP, Javier Guillén do PP. Vostede que se cree que a Volta Ciclista chega a un concello 3 veces así? Sí, claro, pero vostede sabe cantos, estou falando, vostede sabe cantos municipios hai en España? Máis de 8.000 municipios. Non pagan, non. Vostede se pensa que vir 3 veces un dos deportes de máis altos niveles a Mos, que así, é froito da casualidade. Pois eu vou a dicir que é froito do traballo de 3 persoas. En primeiro lugar, desta alcaldesa, que traballa polo seu municipio. En segundo lugar, é froito do amor, da dedicación de Óscar Pereiro, tamén polo seu municipio, e, por suposto, da confianza depositada neste señor, en Javier Guillén, por Mos. E lle vou a dar as 2 malas noticias. A primeira, que vai ser valedor Javier Guillén, e a segunda, que a Volta Ciclista o 9 de setembro vai estar en Erville. Sí, xa sabemos que lles molesta moito. Voulle falar tamén de Ana Pastor, di que non falei da súa traxectoria. Igual nos recordan que foi a responsable de que se modificara o proxecto da autovía para que puderamos aprobar o noso Pexón. Ela, unha ministra que sempre se implicou en Mos, sabe onde está Mos, a diferencia das súas deputadas, e, por suposto, con unha etapa política impecable, unha persoa próxima, con compromiso, unha persoa con moito respeto institucional e, polo tanto, merecedora de ser valedora da Festa da Rosa. E fala vostede tamén de Mouriño, tamén do PP, Mouriño. Pois tamén sinto decirlle que Mouriño é unha persoa que viu futuro en Mos, que viu potencial en Mos, que viu poder darlle luz a Mos con este proxecto da cidade deportiva, que, como saben, pois xa é unha realidade, e que esta cidade deportiva, por suposto, o proxecto 360, pois será un impacto importante para Mos, socialmente, económico, e que, polo tanto, tamén é unha persoa que merece ser valedora das festas da Rosa. Polo tanto, todos eles teñen vínculo con Mos e todos serán valedores da Festa da Rosa, aínda que ustedes non queiran. Nada máis. Gracias, Victoria. Gustavo. Ben, vostede di que propoñamos para o ano. Xa non lo pide nin para este. Cantas veces nos consultaron, fago unha pregunta directamente, cantas veces nos consultaron, nos dixeron, temos esta idea, temos estas propostas, cales son as vosas, parece vos ben, parece vos mal, pode responderme cantas veces o fixo este ano? Podía facelo vostede, para outras cousas tamén anda apurado. Vostede podía haberlo feito, non o fixo. É dicir, que non o fixo ningunha. É dicir, que non nos consultou ningunha vez. Quere que lle poñamos nomes encima da mesa para este ano? Quere que lles poñamos agora? Poñámoslle... non nos quere, agora non nos quere. É dicir, non queren o consenso, non quere que sea os nosos valedores. O sea, non quere que sean os nosos valedores, queren que sean os seus. Non quere que sean os de todos. Porque se non querería escoitar as propostas que podemos ter para este pleno. Porque isto ainda non está aprobado.
o pleno para vostedes é un mero trámite? Dice que non nos quere consultar, dice que non nos consulta, que temos que ser nós, como se nós tuviéramos a dedicación exclusiva e responsabilidades do goberno. Temos que ser nós. Nós non gobernamos, é a súa proposta. Hai 3 meses nos truxo que iban a propoñer a Asociación de Galegos residentes de Mos en Bos Aires. Asociación Galega, perdón. E todos lle dixemos que estábamos de acordo. Por que non truxo as outras tamén? Entón ese é o seu talante. Non quere facer isto. O da volta ciclista. A mí faime gracia, porque vostedes están pagando porque veña. Vostede dice, hai 8.000 concellos en España. Efectivamente, hai 8.000. A maioría non pagan. Vostede colla a hemeroteca, e calquera que nos estea vendo que colla a hemeroteca e que poña no buscador canto pagan os concellos e as diputacións por traer a volta. 50.000 euros, 100.000 euros, o Concello de Mos, 50.000 euros. Eles veñen encantados aquí se hai diñeiro de por medio. Se non, non aparecen. Se non, non aparecen. E vostedes ainda están contentos. Unha xestión magnífica. Por certo, sen contrato, sen convenio. Sen contrato e sen convenio. Así é como usan o diñeiro público. E, se vostedes realmente queren que isto sexa, que todo o mundo se sinta partícipe, pois escoiten a xente, escoitennos a nós, escoiten as asociacións. Vostede falou de Ana Pastor e fixo unha defensa encomiable de que, bueno, vostede viu o proxecto que presentou Ana Pastor sobre o túnel no Pesón. É prácticamente igual o que presentou o PSOE. Prácticamente igual. E así está pensado no Pesón, tamén con 4 kilómetros a ceo aberto. Mire que favor nos fixo, mire que favor. Non fala de, non arranxou nada na 550, non levantou a peaxe que prometeu non sei cantos anos, non reformou a autovía, diso non fala. Por non falar de Mouriño, que ata a propia afección pediu a súa dimisión. Pediu a súa dimisión, por non falar dos tejemanejes que ten en México. Diso tampouco fala. Se vostedes queren que isto sea de consenso, pero dixo que non. Escoite os nomes que lle temos que propoñer. Sara. Bueno, efectivamente, como dixo, vostedes non gobernan, gobernamos, nos traemos estas propostas que poden votar en contra ou a favor. Sabemos que lle molestan que chegue a volta a Mos, sabemos que lle molesta que a cidade deportiva este en Mos, sabemos que lle molesta o proxecto 360, que lle molesta que teñamos aprobado o Pexón. Polo tanto, esa é realmente o noso traballo. Quería rematar a miña intervención pedíndolle sobre todo que non manipulen, sobre todo o Partido Socialista, que non dixo nada e só dixo que non decía nada porque a festa se cambiou de sitio. Non se irán a manipular despois dun ano, porque evidentemente o noso único empeño é que a festa vaya máis, que a festa creza, que a festa cada ano sea mellor, e vostedes siguen dicindo a nova festa. É a festa de todos, xa o dixen en varias ocasións e non me importa volverlo a repetir. Polo tanto, non mezclen tampouco os valedores co cambio da festa, porque incluso persoas de Petelos nos deron a razón de que o espacio este e de que a festa ten que crecer e aquí é o mellor sitio. Por lo tanto, nada, rematar a miña intervención pedindo que non sigan a manipular e que non sigan a crear conflitos onde non os hai. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Sara. Bueno, eu creo que a actitude da oposición non me extraña nada. Eu xa sabía o que íbamos a encontrarnos porque vou a enlazar co que dixen na primeira parte, é que vostedes non están de acordo con nada. Vostedes están en contra de todo. De calquera cousa que traíamos aquí van a estar sempre en contra, xa o demostraron. E, polo tanto, pois, o único que intentamos dentro do goberno é facelo o mellor posible, é ensalzar o máis posible a Festa da Rosa. E, evidentemente, as propostas que traemos aquí son meritorias todas de que o Concello lle faga unha homenaxe. Pero, se repasamos a historia dos últimos anos, pois é evidente que vostedes están en un punto e nos estamos en outro. O Partido Socialista non lle vou a dedicar ningún tempo porque é bastante triste, non? Que
a única resposta que digan é que non concordamos. Non concordamos. Vostedes non concordan con nada do que sea mellorar o noso municipio, mellorar a nosa cultura, ensalzar esta festa de interés turístico de Galicia, intentar que sea de interés turístico nacional, e o único que están intentando é a ver se encontran aí un filón para ir en contra da alcaldesa, e o demostraron o ano pasado e o están a demostrar agora. Alá vostedes. O meu discurso en canto a esta cuestión do cambio de ubicación vai a ser o mesmo que tiven con vostedes os dous en todo o proceso de Afouteza. Lle dixen que o tempo pondrá a cada un no seu sitio e que se un actúa co corazón, co sentido común e pensando de verdad que por encima dos intereses políticos ou dos problemas que se poidan xerar hai que tomar decisións valentes e boas para nós, eu as estou tomando. E vostedes pois están no mismo punto que estiveron en outras ocasións. E o resultado, pois vai a ser o mesmo. Así que sigan en esa postura de non concordamos, que é unha falta de respeto, incluso a súa falta de argumentación a este punto que traemos é unha falta de respeto aos seus votantes e aos veciños e veciñas de Mos. Vostede non está á altura nin de contestarnos cales son os argumentos que ten para decir que non concordamos. E, bueno, pois o que lles decía, a Fouteza é unha realidade. A Fouteza é un antes e un despois para Mos. A Fouteza será o 360 a partir de hoxe que lle demos a licencia inicial na Xunta de Goberno e será un antes e un despois para Galicia. E eu estou super orgullosa de haber conseguido que este en Mos. É certo que tivemos días duros, é certo que tivemos momentos de debilidade, é certo que hubo momentos onde a xente non lo fixo pasar mal manipulada por vostedes. Pero o tempo pon a cada un no seu sitio. E a Fouteza hoxe pois é unha realidade maravillosa e dentro de 3 anos será o 360 rematado. Este ano pois veremos como as obras avanzan e van a avanzar a bo ritmo e no ano 28 veremos como está completamente rematado, pero antes de chegar ao 28 veremos xa no ano 27 pois alumnos e alumnas na Universidade do Deporte nos ciclos de formación que tendrán aí. E eu non podo máis que pensar o legado que lle deixamos aos nosos veciños e veciñas de Mos, que queda para sempre, non? E estou moi orgullosa de que Carlos Mouriño houvese aceptado a miña proposta, que unha vez máis, a digo aquí, bendita aquela mañán do mes de xullo que me acerquei á Plaza de España e lle chamei a porta do Celta preguntándolle se había posibilidades á vista das disputas que había entre Vigo e esa entidade de que se fixaran en Mos. E a realidade é que o Celta vai a investir en Mos 110 millóns de euros. Esa é a realidade que comenzou Carlos Mouriño e esa é a realidade que merece que Mos o faga valedor da Rosa de Mos. La vuelta, pois, a verdade é que outro punto máis, que vostedes están en un lugar e eu estou en outro e este goberno está conmigo en outro, porque cantos concellos de España desexarían que la vuelta chegase, ou que la vuelta salise. E vostede está en contra da volta, dígao claramente. Gustavo está en contra de que a volta chegue a Mos. Efectivamente, esta é a realidade. No ano 21 o Concello pagou 50.000 euros porque a Deputación de Pontevedra se negou a pagalos. Hoxe non nos ten que pagar o Concello de Mos, ni nos tuvo que pagar na primeira vez que saiu. Os pagou a Xunta de Galicia. E, por tanto, bueno, pois non me diga que é un tema de cartos, porque, mire, lle vou a decir, se hubiera que pagalos outra vez, os buscaríamos e os pagaríamos, porque nós queremos que a volta siga vindo a Mos, pero que en este caso a Deputación de Pontevedra pois vai facerse cargo dos gastos de que a volta chegue a Pontevedra, chegue a Pollo, chegue a Mos, chegue a un montón de municipios de toda a provincia e tamén outras deputacións e a Xunta de Galicia se fará cargo de que chegue a outras provincias. É unha sorte que teñamos de novo en Galicia a volta en este ano 26, 25. E é unha sorte que teñamos en Mos. E eu non podo máis que darlle as gracias a Javier Guillén e a Óscar Pereiro. E isto hai que decirlo clarísimamente a vostede. Vostede é unha cousa de fala barato, cando dice todo o que dice de Javier Guillén, cando lle quita toda a importancia que lle quita a que un ayuntamiento de 15.000 habitantes reciba en 4 anos por terceira vez a Volta Ciclista a España. Pero todo o mundo se dá conta deso, por eso digo que están en contra de todo. Estaban en contra da Fouteza, están en contra do 360, están en contra de que a Volta veña a Mos. Moi ben, pois vostede ten todo o meu respeto. Quere estar en contra, esté en contra. Pero respéteme a min,
cando lle digo que como alcaldesa defendo que Javier Guillén e la Vuelta Ciclista a España reciben a valeduría da Rosa de Mos. E Román, pois que lle vou a decir? Pois Román, ese gran conselleiro que Mos ten e que Mos tendrá e que Mos tivo. E hai argumentos de sobra na cultura, nas escolas, na educación, para decir que o queremos nomear valedor da Rosa de Mos. Eu non vou a estenderme aquí a falar todo o que podería falar de Carlos Mouriño, o que podería falar de Javier Guillén, o que podería falar de Román, o que podería falar de Ana Pastor, que efectivamente nos escoitou e fixo un antes e un despois, o que non fan agora, e fixo unha adaptación desa autovía a ceo aberto no que marcamos no Plan Xeral. E estou convencida que o que está ocurrindo hoxe non ocurriría con ela. E eu a considero unha defensora de Mos, porque nos defendeu sempre, cando estivo na oposición, cando estivo no goberno, e aí están as fotos colocadas no Concello de Mos, efectivamente, de cando se derogou no Boletín Oficial do Estado esa guillotina que eran os kilómetros a ceo aberto entre a Mieiro Longo e o barrio do Monte. E efectivamente vostede ben dixo que estarían dispostos a aceptar un túnel se fora dos dos Molinos. Todos estamos dispostos a saber que hai que aceptar algunha nova entrada a Vigo, pero a ver a que precio. Vostede eso recoñeceu e eu tamén o recoñezo, pero ese era o punto de Ana Pastor. Unha ministra que escoitaba, unha ministra que simplemente se marcou unha franxa no Plan Xeral modificable e o que non hai un ceo aberto aprobado como está ahora con este ministerio. Estou encantada de poder recibir a Daniel. A Daniel que fai pois posible que as rondallas que tanto defende o Partido Popular, as rondallas que tanto defende Román Rodríguez, as rondallas que masacrou Carmela Silva e Abel Caballero, esas rondallas son a nosa esencia, son a nosa cultura, son a nosa vida cando chega o Nadal. Todos vibramos o son das pandeiretas, das gaitas, dos charrascos e das cunchas. E esa é a nosa cultura fundamental de hai pois máis de 100 anos. E, polo tanto, este señor tivo a ben fixarse en este lugar e fixarse nas rondallas. E as rondallas pois non fan máis que crecer desde que Daniel Sánchez Arévalo pois argallou facer esta película que se estrenará este ano e o gallá lle vai moi ben, porque se lle vai ben a Daniel nos irá ben a todos, os rondalleiros, as rondalleiras e tamén a este Concello de Mos. E por suposto, pois eu creo que si amosamos o amor que temos por Bosaires sempre, hoxe é pois un día máis e o será o 13 de xuño. Todos nos implicamos sempre en tratar de tenderlles a man culturalmente no que precisaban, nos implicamos no centenario, nos implicamos traéndos aquí en 2 ocasións e se hai alguén que defende a Rosa de Mos máis alá das nosas fronteiras a 13.000 kilómetros de distancia, non hai palabras para definir a Asociación de Bosaires, a Asociación de Mos en Bosaires, que bueno, pois este ano tamén eles serán valedores, igual que Martina, esta deportista que tan orgullosos nos sentimos deles. O consenso que vostedes aclaman non o haberá nunca, nunca. Vostedes non saben o que significa o consenso. Vostedes solamente veñen coa non concordancia, veñen coa crítica e veñen a intentar machacarnos. Pero non se dan conta que a nós nos fan pupa. A que machacan é a Volta, ou a que machacan é a Mos, ou a que machacan é a Festa da Rosa, ou intentan, porque evidentemente o goberno está aquí para defendelo. Pero é mezquino todo o que eu levo escoitado hoxe aquí. E que parece que de repente a mí se me ocurre agasallar a 4 dirixentes do Partido Popular e traelos aquí. Oiga, mire, todo o que traemos aquí, desde o primeiro hasta o último, son persoeiros merecedores da valeduría da Rosa de Mos. Outra cousa é que a vostedes lles moleste e que estén en contra, porque, como lles digo, cada cousa que traemos aquí están sempre en contra. Entonces, por esa regla de 3, vostedes non teñen criterio, máis que machacar as propostas do goberno e con uns argumentos, pois a verdad que moi pejigueros, Gustavo. Lle digo que molesta moito o que vostede sigue dicindo aquí. Si, lle dou as voltas que necesite, pero molesta moito, molesta. Me encantaría ter unha oposición con outra altitude de miras, me encantaría que dixeran algunha cousa de proveito, me encantaría que de verdad tuveran unha tendencia a un consenso que non queren. Vostedes non queren ningún consenso. Vostedes o único que queren é criticar o que nos traemos aquí. Así que, pois, unha vez máis entramos en xuño. O próximo domingo é día 1 e arranca o noso mes,
que comenzará o día 12 coas festas da Rosa en Petelos e continuará pois con actividades aquí no Pazo de Mos e que, bueno, pois eu creo que vai a ser un ano especial como todos, porque ao final o que tratamos é que cada vez a festa teña máis sorpresas, teña máis atractivos, teña máis xente ilusionada, teña máis xente participando e coa inestimable colaboración, por suposto, da Xunta de Galicia, que se non fose posible, non sería posible facer as festas que estamos a organizar, que presentaremos o viernes e que están convidados a que veñan a escoitar a presentación da programación que temos desde o día 12 hasta o día 28, creo que é. 28 de xuño, unhas festas que vostedes están en contra, unhas festas que seguro que van a criticar moitísimo, pero son as festas máis maravillosas que pudemos haber organizado. Sempre se pode ir a máis, efectivamente, e iso é o que vamos a intentar, que cada ano sexa mellor que o anterior, que cada ano participe máis xente que o anterior, que cada ano haya máis xente máis orgullosa da Rosa de Mos. Ese é o noso obxectivo e as críticas pois que vostedes nos regalan cada vez que falamos de cousas diferentes, pois sabemos que contamos con elas, non contábamos con outra cousa, pero a verdade que, inda que eu esperaba o seu discurso, bueno, pois tiña unha pequena esperanza que fose un pouco máis tolerante, pero que vexo que non. Así que nada, pois vamos a votar os valedores da Rosa de Mos. Primeiro o voto particular de Gustavo. Como se procede a votación desto? Sí, primeiro se vota o voto particular e despois se procede, no caso de que se estime ou desestime, pois se procede en consecuencia. Si se desestima, é unha votación ordinaria, e se se estima, se votarían as propostas por separado. Moi ben, pois votamos o voto de Gustavo, votos a favor, Partido Socialista, BNG, votos en contra, Partido Popular, queda rexeitado. Votamos o seguinte, que é o voto dos valedores, votos en contra, Partido Socialista, BNG, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. E temos unha moción que lee o voceiro do BNG, de urxencia. Sí, moción de urxencia que ten 2 minutos para defender a urxencia. Ben, presentamos unha moción de urxencia sobre o xenocidio que está ocurrindo en Palestina, aínda que non é unha novidade, porque xa leva un ano o goberno sionista de Israel asesinando indiscriminadamente a población de Palestina. Sí que traemos esta moción por urxencia, porque como xa denunciou a ONU, o bloqueo humanitario que está sufrindo o territorio de Gaza pode levar a que nos próximos días, semanas, morran miles e miles e miles de persoas en Gaza. Se non entra a axuda humanitaria de maneira urxente e coa suficiente cantidade. Creemos que é importante que o Pleno do Concello de Mos se pronuncie sobre este asunto, porque estamos falando da humanidade. Estamos falando dun xenocidio que estamos vivindo en directo e parece que a nadie lle importa. Xa van 57.000 persoas asesinadas en Gaza, con datos oficiais. Hai estimacións de medios de comunicación como a CNN ou BBC que falan xa de 200.000 mortos. 200.000 mortos. Calquera que vexa as imaxes de como está Gaza ahora mismo, totalmente arrasada, pode darse conta das dimensións do conflicto e do xenocidio que estamos vivindo. Eu, como historiador, moitas veces a xente se pregunta como na Segunda Guerra Mundial puido ocurrir unha matanza de millóns de persoas e que ninguén fixera realmente nada. Pois estámoslo vivindo hoxe. Estamos vivindo un xenocidio en directo e a comunidade internacional, gobernos que se chaman democráticos e un longo etcétera, miran para outro lado. E non só iso, é que financian e apoian a ese goberno xenocida dándolle armas, diñeiro e cobertura diplomática. Por tanto, entendemos que dende o Pleno de Mos debemos de facer un pronunciamento sobre isto e por iso ven esta moción. Por iso lle pido o voto favorable para que tratemos esta moción. Gracias. Como sabe, o procedimento das mocións urxentes é pasar por comisión informativa e eu sinto que non a hubiera traído a semana pasada. Por lo tanto, non vamos a tratala. Votos en contra da urxencia. Abstencións, votos a favor, queda rexeitada. Rogos e preguntas.
Bo día. Queríamos comezar preguntando polo Camiño do Rial en Tameiga, que gran parte del pois está a terra, está sin asfaltar e a veciñanza pois está solicitando que se asfalte. En parte de veciñanza que dice asfaltar e outra parte dice que non. Entón, bueno, o meu camiño de travesía, de momento vamos a tapar todo o bache que sea necesario, pero de momento non... Non teñen planeado asfaltar, entón. Vale, pois seguimos coa carretera Generoso Domínguez, a altura da zapería Baxiña, a certas horas puntas da zapería, o tránsito é totalmente imposible. Había que, pois, regularlo de alguma maneira e facer que ese problema non suceda. Falaremos a policía local para Vale. Por último, pois quería volver a falar o camiño de Cela de Olegario Rodríguez Pérez. Ese camiño que o muro se caiu, foron as concelleiras por ali e miraron que era perigoso incluso para o transporte escolar e sigue sin arranxarse. Non sei se se ten pensado arranxar. O de Patri, bueno, a alcaldesa... Na casa de Patri, enfrente, caiu o muro e está... Leva moitísimo tempo así e non sei... Se fixaron as conetas abaixo, non llegan as aguas, agora se van volver a facer máis conetas na parte principal onde está a refindería, e bueno, hai que verlo porque é bueno, de terreno complicado. Sí, estaba perigoso para o tráfico, o sea, para o transporte escolar e todo. Vale, gracias. Gracias, Gustavo. Vale, neste pleno aprobáronse por unanimidade mocións presentadas polo BNG. Unha delas era sobre a adquisición de material de lectura datado e uso de pictogramas nas instalacións municipais. Xa preguntamos hai uns meses sobre isto e dixeron que para este ano, xa levamos case medio ano disto e aínda non hai nada sobre ese tema. Outra moción foi sobre o ano Castelao, que é o presente ano, e unha das propostas era darlle o nome de Castelao a unha rúa ou equipamento significativo do noso concello. Tampouco se fixo nada. Por respeto e dignidade, non ao BNG, se non a este pleno que representa a soberanía da veciñanza, tómense en serio os acordos que aprobamos, ademais por unanimidade, que votaron vostedes a favor. Entón, pedímoslle que se leven a cabo tanto de pictogramas como o do ano Castelao. Moi ben. Xo dixemos en varias ocasións e hoxe imos a reiterar a petición. Que se pinten os pasos de peóns en varios puntos do Concello, que hai algúns que están totalmente despintados. Voume referir a un, porque creo que é moi importante que se pinte, e creo que Camilo vai estar de acordo comigo, que é o que está no Conservatorio de Torroso. Que está, ahora mismo está totalmente despintado, e creemos que é moi importante ese... Vale, despois que as plazas de mobilidade reducida no Torreiro Torroso e no cemiterio municipal tamén. O único que che pido, Camilo, é que uses o micro para que conste... porque... No, pero que sí, que o contrato de pintura se aprobou o viernes, está unha empresa adjudicatoria. Esas pinturas, parece que tamén este ano era a idea de pintarlo antes, pero bueno, tamén sabes que caíu bajo en todas partes, isto ten que estar bastante seco. Eso vai quedar pintado este mes, queda todo pintado. Este mes que venga. Ben, por último, vou a facer unha petición, un rogo, que non quería facer, pero en vista da votación anterior vou non facer. As mocións de urxencia, como vostede sabe, señora alcaldesa, non teñen que pasar por comisión, porque son mocións de urxencia. Entón, non se excusen para votar en contra dunha moción que se presenta por urxencia, porque eu creo que o tema de Gaza e Palestina é o suficientemente urxente e importante para que o tratemos neste pleno. E que voten en contra, polo menos de tratalo, despois poderán estar de acordo co que se pide ou que non. Vale? Podemos debatir, pero que ni siquiera se trate o tema,
Home, non se excuse no tema da urxencia porque sabe perfectamente que unha moción por urxencia non pasa por comisión. E dirame, por que non a presentou antes? Home, porque o relator da Nacións Unidas foi esta semana pasada cando dixo que estábamos nunha situación absolutamente urxente humanitaria. Por iso se trae a moción. Rematou? Incluso, se queren facela como da corporación e que non sea do BNG, perfecto. Entón, o que lle pido é que non se escuden esas cousas. E o regulamento di que as mocións por urxencia non van por comisión. Mire, o primeiro que yo teño que decir é que a competencia desa desgracia non é deste pleno. Eso é o primeiro. Eso é o primeiro que teño que decirlle. Entonces, aquí se falou en moitísimas ocasións de que as mocións de urxencia eran, pois, se ocurría algo no Concello entre a Comisión Informativa e o Pleno. E, evidentemente, vostede non leva nada ben cando a alcaldesa toma unha decisión ou cando a alcaldesa lle explica unhas normas. Non o leva nada ben. Lle expliquei moitas veces, mire, Gustavo, as mocións as vamos a levar á Comisión Informativa. E se non, pois quedan para o seguinte pleno, a non ser que o que vostede me trae aquí, pois é que de repente caeu o tellado do pabillón Patricia Martínez e hai 8 feridos, e hai que estudiar esa cuestión. E iso foi o que eu lle dixen. E se non lle gusta, pois eu o sinto, pero este pleno, de momento, o presido eu, e eu tomei esa decisión e lle expliquei. Vostede ten dereito a traela? Pois sí, eu teño dereito a explicarlle que as mocións de urxencia, a non ser que sexa algo urxente do municipio de Mos, que é do que trata este pleno, e que se trate en esos días antes do pleno, pois se non pasarán por comisión informativa. E é máis, esta cuestión non debería nin debería este pleno, porque isto non é unha cousa que dependa de nós, nin do que aquí acordemos. Por lo tanto, está moi ben que queira facer o seu speech para explicar por que trae isto aquí e que a alcaldesa lle votou en contra, e eu lle contesto. Non é algo que eu poida solucionar nin a Corporación de Mos, non hai justificación de que se traia isto hoxe aquí de maneira urxente. Tendrá que dirixirse a outras instancias que non somos os que estamos en esta corporación. Moitas gracias. E agora, pois xa levantamos a sesión, que teñan bo día. Gracias.